antes de nada, daros las gracias, a la defensa, por esta paciencia que amosasteis con esta muller que nos acaba de chegar, que se excusó por problemas no coche. Por eso chegou tarde. Quero informarvos a todos os que nos seguades que esta é a segunda actuación que temos dentro do Outono Cultural, que está en marcha o curso que vamos a organizar na Pobla do Arco Descubre Galiza, que ten dúas charlas, unha o día 5 e o día 8, a cargo do profesor Marcos Loureiro, e despois teremos unha excursión o día 10. Correspondíame a mí presentar a Teresa Moure, pero vosotros xa conocedes todos, correspondíame a mí darte paso cunha presentación tan breve como decir o seu nome, porque se empezo a presentar a máis en as 11, xa vexo a cosa cá. Deixo-vos con Teresa, que é o que me estudes. Muy rápidamente, eu sou Rafa Vilar, digamos que estou acompañando de alguma maneira a Teresa nesta presentación do seu primeiro libro de poemas. Ela quixo que fose unha persoa que presentase este libro. Non sei demasiado ben as razóns, é certo que entre Teresa máis eu, pois, aparte dos afectos persoais, hai certa complicidade e admiración literaria, tamén algunha que outra militancia compartida, non? Se cada ela, se os pode explicar moito mellor as razóns. Eu fixe unha lectura deste libro que é moi persoal, como casi todas as lecturas, obviamente, pero sendo persoal pode ser tamén transferible, non ten por que ser intransferible, non? E, por tanto, pois, xa co tempo que leva desagarrando, vou facer, pois parte desta miña lectura do libro que eu chamei sete apuntamentos para un libro de poemas. Se tivese que resumir nunha única palabra este libro de poemas, non diría nin a palabra lobo, nin a palabra carapuza, nin sequera a palabra feroz. Diría apenas a palabra desobediencia. A propia autora escribe como percutindo o peor é irse adaptando á obediencia. E ainda que certamente habría que falar de desobediencias, porque aquí as hai, son múltiples. Hai desobediencia lingüística, desobediencia empoderadora e contrapatriarcal, desobediencia antisistémica, desobediencia emancipadora e seguramente tamén desobediencia literaria. Eu violei o lobo feroz é un libro que se pode ler como un conto, ou mesmo como un romance, ou como un poemario. E esta cuestión sitúanos nos camiños da subversión, ou que é o mesmo, da desobediencia. Outra vez, a desobediencia. O texto final do libro, ese pos escrito en co que a autora xoga de especiar máis certezas que incertezas, é deliberadamente revelador. A la carapuza vese compelida a declarar máis unha vez que por moito que se esforce en cortar os versos, tal vez esta non sexa completamente, non ainda, unha obra poética. E se for poesía, eu violei o lobo feroz, será poesía líquida. Terceiro apuntamento. O lobo, a carapuciña, un conto máis que coñecido e a vontade dunha autora de construir desde uns novos parámetros, desde as marxas, mas non desde o obvio. E reitero, desde as marxas, mas non desde o obvio. Isto é evidente no libro, evidente xa desde o título descarnado e descarado, desde o pronome eu, autoafirmativo e desafiante, ante o adxetivo feroz. E aí xa esa voz feminina, rebelde, empoderadora, que é o centro deste relato salvaxemente poetizado. Esta carapuza deconstruída dialoga tamén nestes poemas con Penélope, cunha outra Penélope en guerra contra os tópicos. Hai que se revirar contra a orde establecida, mesmo contra a historia, e o legado cultural imperante que nega, invisibiliza e exclude as mulleres. Cuarto apuntamento. Mas vayamos a esta outra historia, a historia que se conta nas páxinas deste libro. Unha historia na que nós, lectores e lectoras, presentes e futuros, somos consecuentemente despoxados da nosa condición de destinatarios, de receptores e receptoras deste libro. E que ninguén hoxe aquí ou mañá na tranquilidade da súa casa se engane. O lobo
é o único destinatario do texto. Por el foi escrito e só a él pode ir dedicado. Quinto apuntamento. O desexo do lobo, continuado e perturbador. Só son aquela que sai cada día polo bosque coa xa intención de violar o lobo feroz. Desexo saudade a partes iguais. É o lobo, o distante lobo, aínda na súa altiveza e frialdade, o que dá sentido ao combate diario da carapuza, e, por tanto, o que dá sentido ao libro. O desexo do lobo. Un desexo irrefreable que nace do máis fondo. Quero devorarte completamente. É unha sacudida que vende longe dun mundo antigo, e das cousas aínda non tiñan nome, e tal vez eu era loba, e tú, carapuciño, e todas as etiquetas todas, aínda estaban por definir. O desexo do lobo, que mesmo cando é satisfeito permanece, como o cravo rosaliano, sí, como o cravo rosaliano, non sabría expresado de outra maneira. Sexto apuntamento. E aínda ironía, que se vai instalando por momentos no texto, ironía como signo de resistencia, mas ironía tamén como necesidade de respirar ante a dor que aparece, que está aí. Porque ironía é dicir, cando xa imos sabendo demasiado, foi a ruína da miña vida sentimental o que me levou a instalarme no bosque, como se a fixeran antes a ratiña vaidosa e a propia Branca de Neve. É sétimo apuntamento, perdón, é último. E avanza o libro até o seu remate con esa voz pornográfica e confesional que xa nos gañou irremediablemente para a súa trincheira. Porén, de modo case contradictorio ao relato, esta viaxe poética acaba volvendo ao punto de partida, e a da capeluza sabio, ainda estando fora da cela, ela sabe, pois sabe que os muros non foron derrubados e segue de algún xeito prisioneira contra si mesma. Ela, que incluso tivo que aceptar e recoñecer ser tamén parte do lobo, desobedecéndose a si propia, e aí tamén a dor. Con todo, o que se mudou é que a da carapuza aprendeu xa para sempre a rebeldía, a desobediencia, como acto poético, ou mellor diría, como acto político. Todo discorre exactamente o ritmo axeitado, todo menos esta rebeldía. Boa tarde. Temos que comenzar, como non, pedindo disculpas por esta enorme tardanza, que supoño que rebosa as vosas paciencias. Mas estábamos, saímos de Santiago con tempo para chegar a Foz, e estábamos en unha moi agradable conversa cando nos descubrimos a Pelas Novais e tivemos que dar a volta e depois houve un momento de un pequeno despiste improbable. Estamos moi agradecidos de estar aquí na Asociación Pomparo Arco e de que nos hagades caso de que durante tanto tempo manteñades atención para esta pequena presentación. Eu vou vendo ao longo das presentacións que se van facendo deste libro que xa comenzaron hai un mes que cando o mellor que fixen este libro foi elixir ao presentador acaído, que é o Marc Villar, que vos acaba de falar. Elixín a Rafa porque eu precisaba alguén que pudese apadriñar o libro e darlle un certo aval de poesía como poeta que ele, porque estaba convencida de que, ainda que interesa moito a literatura en todas as súas formas, eu son toda unha narradora, alguén que se deixa seducir por contar unha historia, e máis unha vez, xa desde o libro de poemas, e sobre todo, unha historia que se está contando. Tamén eu pensaba que, pola posición política que ocupa, Rafa podía dar unha lectura política do libro interesante ou necesaria, posto que eu estaba entrando en un terreo lixeiramente perigoso. Mas por riba desa idoneidade da persoa, como xa decía antes, nos somos máis persoas coas carapuzas ben atadas por afectos comuns, por amizade e por militancia. Así que o que estamos facendo con estas presentacións é atalas aínda máis, depositando digamos, esa amizade ou esas ganas de facer cousas xuntos nunha caixa blindada. E estas son épocas de malas para a lírica, máis duras que nunca para a lírica, e épocas en que nos fan falta moitas caixas blindadas. Non de outra maneira, mas como resultado de esa amizade, deberes entender ese sete apuntamentos que ele acaba de facer, que son unha alabanza probablemente excesiva deste texto. Quería comenzar contándovos o cuestión ortográfica, que quizáis é o que primeiro chama a atención en canto se abre o libro.
Eu decidí pasar marzo pasado ao lado escuro das normativas ortográficas. Decidí escribir no acordo ortográfico que nos identifica o galego, que sería o portugués estándar. E supoño que ese movimento pois non deixará de ser interpretado. Entendo que moitas persoas me mirarán con un certo recelo. Por que dirán que esa moule, despois de un certo reconocimento na cultura oficial, decide dar ese paso? Ben, supoño que cada quen ten a súa propia historia, non? Decidín máis que demorar, máis que outras persoas en publicar, porque precisaba ter unha seguranza en min propia, que hoxe atopo un pouco excesivo, un pouco ridículo. E cando decidín publicar, xa non me podía parar a pensar en cuestións lingüísticas, a pesar de que esas cuestións lingüísticas eran importantes. Eu quería publicar e acudía aos certames e, por tanto, aí hai unha normativa que se impón e que xa non se escolhe. Mas, de alguna maneira, eu estaba adiando esa decisión. Sabía que ia ter que enfrontarme a ela en algún momento. E sempre que mostrei a miña simpatía cara a ese movimento, a esa ortografía reiteracionista, veo alguén a decirme que os reiteracionistas eran sectarios, que tiñan os seus propios problemas, que se afastaban, ademais, da fala popular. Claro, esa imaxe un pouco negativa tamén estaba influindo en mí. Eu estou dicindo moito estes días por aí que hai tres grupos malhumorados na sociedade galega, non? Un grupo malhumorado dos independentistas, que están sempre enfadados, en todas partes. Un grupo moi malhumorado das feministas, que sempre estropean todos os chistes. E un terceiro grupo malhumorado dos integratas, que se pasan a vida dicindo se dicción ou son ou sao, non? Claro, xa vos imaginades que eu pertenzo aos tres grupos, un independentista, feminista e un integrata, e, por tanto, son unha persoa de moi mal humor. Unha persoa terriblemente malhumorada, pelo menos, con esta sociedade. Ainda así, o mal humor non me impide sentirme profundamente agradecida á editorial a través que me brindou a posibilidade, en cuanto eu dei ese paso, de publicar este libro de poemas. E digo eso porque hai tamén un bocado de amargura en min cara as editoriais que, após publicar en moitos, moitos libros meus, após vender moitos exemplares, pois deciden darme as costas polo efeito que eu entendo que deberá ser anecdótico de adoptar unha determinada normativa ortográfica e, máis aínda, unha normativa ortográfica disidente. Digo que deberá ser anecdótico se non fose que, cando tantos escritores e escritoras o vimos facendo, resulta que nos deitamos inmediatamente nas marxes. Quer dizer, adoptar esta normativa ortográfica significa non volver a publicar dentro da cultura oficial, as marxes da cultura oficial. E iso é duro, iso non se fai, senón porqué. Chamarme últimamente desde os sectores da cultura oficial antipatriota. Dixeronme que era pouco patriótico facer isto. Dixeronme que abandonaba os meus lectores e as minhas lectoras. E eu creo que é ao contrario. Eu non adoto esta decisión por unha cuestión filológica ou lingüística. Hai moitísimas razóns científicas, razóns técnicas. Todos sabemos que o galego e o portugués son a mesma lingua e que foron os avatares históricos os que determinaron a conversión do galego nunha lingua da casa, nunha lingua doméstica, nunha lingua rural, non chegar ao poder e a división, a separación con respecto ao portugués. Porén, eu non adoto esta decisión por unha cuestión histórica ou por unha cuestión lingüística, sino únicamente por unha cuestión política. No momento en que tantas nacións en Europa se están a levantar orgullosamente reclamando a súa identidade, é de bo nacionalista galego que tendo eu reivindicar tamén esa soberanía. E para reivindicar a soberanía non hai, entendo, mellor normativa, ou non hai mellor arma que unha normativa disidente. Unha normativa distinta a incutida diariamente na escola. Se as nosas crianzas estivesen recibendo clases de portugués, probablemente a súa concepción da lingua que falan os seus maiores sería diferente e sería unha concepción máis orgullosa. Eu penso que como escritora tocaba adoptar esa decisión a pesar dos custos persoais que individualmente supón. Por iso estou pedindo aos leitores e aos leitoras o contrario, que non nos abandonen aos que decidimos dar ese paso. Hai unha pretensión de seguir construindo produtos culturais propios deste país, mas tamén de non xogar máis en segunda división, de poder estar en todas partes, orgullosamente, en aqueles espazos onde se fala galego de outra maneira, con outra pronuncia. Mas este, en xeral, é un libro de mudanzas, non só se refire á mudanza ortográfica, hai unha mudanza de xénero, eu nunca escribira poesía,
xa dixen desde o comezo que nin siquiera me sinto moi cómoda pensando en mí como alguén que escribe poesía. Quizáis porque non teño as dotes necesarias para crear esa ilusión de estar nomeando a sensación oportuna. Mas o certo é que tampouco acredito oportuna a existencia de xéneros literarios. Penso que un texto, unha idea nos atrapa e ás veces hai que desenvolverla na forma dun ensaio, outras veces é unha idea urgente e hai que ir a un texto xornalístico e outras veces é unha idea de outro estilo e hai que ir a poesía. Eu deixei esta vez que a poesía me atrapase. Hai unha última mudanza e é que a crítica dixera de Teresa Moure que era unha autora metafórica e non sexualmente explícita. E esa crítica que me convertía nunha especie de escritora pacata sí que non me gustaba nada e sí que era preciso mudar. Toda esa idea de Teresa Moure como escritora de obras narrativas escritas en gramática oficial e, bueno, pues, ausentes logo da poesía, compoñen unha, e además sexualmente pacatas, compoñen unha casa que veño de tirar pelo aire e estou satisfeita con de la tirar. A da Carapuza encetou esa cuestión non resolta do erotismo, embora non teña violado ninguén, como non exactamente. A da Carapuza acha que vivemos tempos de resistencia, tempos de ficarmos fechadas nas cadeías ou de andarmos polas ruas de guerra, boicoteando as institucións armadas ante os dentes de suspeitas. Se todo aquilo no que acreditábamos pode tornar contra nós, eu creo que é moi lógico que na sociedade se extenda, como se ven extendendo, a sospeita de que non fica espazo para o colectivo. E vemos movimentos políticos nos últimos tempos que incidían moito nesa idea, como se non pudésemos xa compor unha célula de acción autónoma. Porén, penso que toda esa solidade infinda, a solidade enorme que atopamos nas ruas entre a xente que non se dá aglutinado para construir nada novo, e as solidades enormes que cada quen atopa na súa existencia, as dúas rachan no corpo. E que política e erótica son finalmente unha e a mesma cousa. Van da man, mas é que son finalmente a mesma situación. Vou intentar explicar un pouco isto. Últimamente saltaron moitos medios de comunicación algunhas actuacións de grupos feministas que se chaman así mesmos femen e recibiron moitísimas críticas. Eu non estou falando dunha organización en particular que probablemente poida ser moi criticable, sino das accións onde mulleres tiran coa roupa, mostran o seu corpo en lugares inesperados, por exemplo, no Parlamento, no Congreso de Madrid. Considero que nesa acción un tanto inesperada, un tanto inusitada, está demostrando a fereza pura das ruas. Mentres que nos parlamentos normalmente solo entra xente vestida, e máis, o típico parlamentario é un home, un señor, e leva fato, leva un traxe de etiqueta, e leva un lazo, unha gravata, coa que intenta selar un corpo mutilado, un corpo que se furta a vista, un corpo que desaparece. O que fan estas mulleres cando reivindican unhas determinadas accións do aborto é mostrar os seus corpos. E mostrar un corpo o lugar onde non está convocada a desnudez é o acto ainda máis radical que existe, ainda estas alturas. Porén, estas mulleres, ademais de recibir a crítica da sociedade burguesa ou da sociedade pacata ou dos parlamentarios que estaban ali co seu fato, tamén reciben críticas das feministas ou do grosso do movimento feminista que atopa que os seus corpos son demasiado fermosos e, por tanto, producen desexo. Elas deberían ser ceas para non producir ese desexo, parece ser. Claro, o que de donde aparte o poemario é unha defensa radical do corpo. Defendo os corpos todos en sí mesmos son interesantes, tamén os corpos con arrugas, os corpos con quilos de máis ou os corpos que se castigan no ximnasio para que o tempo non os devore. Todos en sí son corpos que non renuncian ao desexo. E fixaremos nesa frase: non renuncian ao desexo, non hai nada máis político que iso. Por iso, erótica e política teñen que necesariamente igualmente, que neste mundo que habitamos e que pensamos radicalmente transformar, non estamos dispostos a aficarnos sen desexo. Di Rafa Vilar, Desobediencia, e aí resume a súa leitura do libro, e eu vexo perfectamente o libro aí, na intención de arbitrar as nosas vidas na desobediencia, na rebeldía total a que nos escriban a biografía, a resistirnos contra os tópicos. Porén, posto que vimos cara a la Mariña
e posto que demoramos tanto en chegar, eu decidí para o día de hoxe facer unha presentación ligeiramente diferente. Rafa e eu nos mudaron un pouco as presentacións para non aburrirnos un ao outro. E esta vez decidí non continuar falando e desgregándome e despois lendo, sino intentar tamén facer o meu oitavo apuntamento, que somos os de Rafa. Vamos contar como estou vendo as cousas nun texto que só será lido aquí en Foz, que non vai formar parte máis da historia do Lobo Feroz, mas que conta un pouco o meu estado aquí e agora. E vou interromper para declamar, cando sexa preciso, en lugar de primeiro explicarme e despois. A carapuza fala. A medida que se suceden as apresentacións, eu vou vendo claro como se intercalan dúas lecturas, como se houvese dous textos posibles. Escreveronme varios lectores engaiolados coa lectura política. Porén, outro amigo, bo conhecedor do texto, e bo leitor, confesábame uns días que non ve outra lectura que a erótica. Vou explicar. Supoñemos que no proceso de criación probablemente se cruzaron dous libros, ou polo menos dúas voces. Eu probablemente fui consciente de que se estaban cruzando dúas voces, mas ocultei-lo, pensando que todo leitor, se decataría disso. Unha das carapuzas é unha presa independentista, acusada vagamente de vixiar as sinais de armas e galicola e que está afastada do seu mundo, a Galiza, nunha prisión do Estado. Esa carapuza fai nos pensar en que tanto nos ensinaran con palabras gastas que tudo en política debía ser insulso e correcto, que esquecemos algo para mí moi importante, a creatividade implícita nesa violencia, nesa vontade de violar o Estado e as súas leis que nos mantén aínda en pé de guerra. Se esta nación existe, finalmente, é porque mantemos un conflito real contra o Estado, non o esquezamos. Cando interrogan, unha vez máis outra, sen conseguir a información que procuran, ela provoca a dicer que obtén un prazer inusitado nese interrogatorio, cal probablemente é falso, como nos pasa a tantas militantes de organizacións políticas cando se empeñen en que neguemos quen somos, ou cando insisten en nos dicer como temos que axer. E chega ela, a presa independentista, a duvidar se a acusación que pesa contra ela non será que non lle perdoan o erotismo, ou xa que non é terrorista, é porno terrorista. O concepto de porno terrorismo chega do feminismo, de algunhas performas bastante radicais, con unha expresión brutal, a ameaza de que a primeira revolución está naquilo que lle permitimos ou que lle negamos o corpo. En todo caso, en cuanto pasa un tempo na prisión, a entreterse coas lembranzas eróticas dun certo amante, accedemos àquela que podería ser unha segunda voz. Esa segunda carapuza é unha muller cualquera, que nunca foi á prisión e que está a confesar a ele, o amante, os seus sentimentos, instalada nese gume da paixón de que están impregnadas as cantigas de amigo, ese gume que está entre a ansiedade, o prazer e a dor. Ao meu ver, probablemente non fui ben ordenada ao escrever, e xuntáronse logo as páxinas de dous libros distintos. Teño aquí os poemas. Os poemas tal a tal pertencen a unha, os poemas tal e tal pertencen a outra, mas non vou aburrirvos con esa clasificación. Porén, a leitora ou leitor atento verán que a terrorista é bastante pouco ortodoxa. É unha muller que pertence a un comando militar dunha organización política e por iso está disposta a sacudirse as alxemas e cuspirlle na cara ao tribunal. Mas tamén se apreciará un ton de ironía cando se refere a ese comando. Chama os seus compañeros arañas, desautoriza continuadamente o xuiz, mas non por non o recoñecer como unha autoridade do Estado opresor, que sería o que se limaba o esperaba en ela, mas porque diz que lle toca en cuanto ninguén ve. E finalmente incúlpase dun delito ecolóxico, ela di que liberou bisons de granxas, ela di que fixe unha serie de delitos ecolóxicos polo monte, e todos estes delitos, digamos que ninguén por estes pagos consideraría que son un obxectivo político digno de estrategia militar, sería como moito unha agenteada. En vez de se dedicar a facer exercicio e resistir a presión, pasa a súa estadía na cadeia inflamada coas lembranzas do seu amante, segura de que fora do cárcere, aquelas outras mulleres que están a entreter as horas a mercar e a mercar, están tamén nunha prisión. Tal vez tema que violar o Estado sirva simplemente para criar outra estrutura tamén opresora. Vamos ver a súa voz. A entrevista sempre de vermelho. Non debe pensar o señor xuiz que sou vaidosa. Comprei un lote de camisolas revolucionarias que agora debo gastar até que rachen e se desfíen cobríndome.
levan rotuladas estrelas encarnadas, emblemas políticos deses que aglutinan multitudes, todos trazados co acordo sangue. Mal saberá o Señor que significan, xa sei, eu mesma ignoro. As gosto de comprobar cuánto amolan uns poucos signos manchados de conteúdos vagos. Non me descubrirei perante a súa autoridade, non insista. A carapuza non é vestido, faz parte de mí. Levo-a desde que decidí a resistencia, para me manter incómoda con ela atada ao colo, como un animal en tensón, disposto a saltar e defenderse. A carapuza, aliás, serve para me agachar o cabelo indómito e que non posa distinguirme a policía nas manifestacións. Así de simples. Ainda que leve unha cesta con produtos de agricultura ecolóxica e libres de transxénicos, non vou visitar a miña avó, nen reverencio a tradición. Na realidade, maldigo a historia e sempre desexei a morte os irmáns Grimm. Ainda que faça preguntas esenciais cando me sorprendo, non me foi dado o don da frialdade. Tampouco debe figurarse que sou unha filósofa. Por pronunciar a boiña, que orellas tan grandes tes, ou outras exclamacións semellantes, non debe concluir o xuiz que sou unha xitadora. Se o dixen os interrogatorios, onde e antes, só sou aquela que sai cada día pelo bosque, coa xa intención de violar o lobo feroz. As arañas son animais obsesivos, fechados no seu territorio, insociáveis. Tecen as redes da comunidade como activistas de corpúsculos marxistas. Porén, raras veces podes ver unha asemblea de arañas, unha teia con tres ou cuatro destes animais a partillar en un espazo. As arañas son cazadoras solitarias, condenadas a devorar en o que chegue a teia, con excepción das propias crías. A biolaxía programarás para cazar en células de acción autónoma e elas convocan outras criaturas que fican presas coas patiñas tesas na pegañenta trama. En tal caso, a araña vese na obriga de tapar cualquier un que veña a reunión para limpar a teia. E teñas en conta que, a pesar da súa pésima reputación, ese ato de comer é emprendido pelas arañas que teñan copulado, quer non. A segunda carapu, se que foren dúas, que non está claro, é unha muller menos inalada políticamente, cuando menos niso que se entende convencionalmente por política, da que apenas sabemos que disfruta dunha pésima reputación. Porén, tamén digo, mora en un lugar que se chama elocuentemente Ostracia, onde foi castigada polas súas culpas, que, atendendo a súa declaración, teñen a ver coa súa conduta erótica. Cando a chamada en puta, aceita o termo. Está preocupada pela súa maternidade e vive á espera dun amante distante e afastado. Sabemos dela apenas que escreve. Ela fala así. Desexar o lobo e saberes que vas perder toda a inocencia que ainda conservas en copos de marmelada. Para barrar nas torradas non há como a inocencia. É tan doce, tan tranquila, tan segura de sí a inocencia. Desexar o lobo. Debe ser por ser carne crua no seu lenzol, embora vai a despedazarte, devorarte e pisar por cima coas súas patas de lobo que non rachan a terra. Desexar o lobo, que permanece alleio, que te ignora, que non deixe escapar a ocasión de facerche saber que non es nada. Pense que non xogo para horas rotas. A terrez. Desexar o lobo, a pesar do escándalo das amigas que sempre te coñeceron insumisa, tal vez por iso. E non poder concentrarte en tanta acusazón como te rodea, agora mesmo aquí, neste tribunal, debe ser algo tan grave como ter perdido a razón de luta. Levo meia vida militando contra o amor, porque, segundo me contaron, era posesivo, destructor, vagamente romántico. Pelo camiño cuidei do bosque, limpei no de electrodomésticos e entullo, arrastei coas miñas mans rotas de dermatite, aqueles frigoríficos enferruxados que deitaran as vermas. Alumiñei os miúdos. Eduquei as fillas de outras persoas. Plantei un horto. E cociñei receitas antigas que conservei con delicadeza. Pratiquei amorosamente todas as artes domésticas, das que nunca renegara. E agora descubro ese desasosego, ese desexo, esa impudicia de espreitar o lobo, de procurarlo. A forza das miñas fantasías resistese a ser pacífica e maligna. E rompe, interrompe, amola. Levo dentro a violencia. Non quero prescindir dela,
Non quero calmarme, nin conformarme, nin serenar, nin acougar. A miña violencia é creativa. Mantenme en pé de guerra. Esta división en dúas voces, que non separei porque me parecían ao final unha mesma voz, permitiría aclarar, tal vez, o que me están pedindo os lectores, o papel do enigmático logo. E tamén outro objetivo non menos importante para mí, desterrar a leitura fácil que o título do libro pode provocar. Eu non pretendía escrever sobre unha feminista empoderada que viola o lobo para entender os papéis tradicionais. Se é feroz, será pela súa valentía, non como dicen os dicionarios, onde pon que feroz é quen ten a natureza cruel e perversa da fera, a súa barbarie sanguinaria. Eu non gosto da literatura que se conforme. Eu non gosto de nada que se conforme. Detesto a literatura de alta cualidade que olla para su umbigo, os círculos literarios en que os autores se citan mutuamente niso que chaman un hipertexto e que agachan a realidade un ar de vacuidade. Detesto quen escreve con un chafariz de palabras lindas. Ante a ausencia e a gravidade dos problemas que temos que afrontar, a literatura, permitíbeme outra vez a imaxe erótica, penétranos e inúndanos de goce, apenas cando nos abren canal para mostrar cuánto sangue circula aínda polas nosas veias. Por iso quiso usar como protagonista unha presa independentista, porque esa é a miña realidade. Unha realidade que apenas hai uns xornais, que non están as conversas dos bares, cheas de fútbol e de sexo barato. Unha realidade que apenas asoma na literatura. Temos unha literatura, a galega, feita desde unha nación negada, espléndida desde Martín Corax, mas construída coa dor dunha lingua roubada, que as leitoras e leitores se permiten desprezar para atender o último bestseller dunha saga nórdica ou dunha novela negra, desas que son iguais en calquer lingua. Como acaba de demostrar a sentenza durísima da Audiencia Nacional, as ideas son perseguidas aquí e agora, e os insumisos reciben a golpe diso que mal chaman a xustiza. Ainda ben que existe logo a literatura, ese lugar utópico fora dos límites do tempo e do espazo, onde as persoas poden ser tratadas como que son, corpos vulnerables, suxeitos á tortura, pequenas masas de vísceras rodeadas dunha pele suavísima e alimentadas por sonhos imposibles. Por iso, o libro vai dedicado ás presas que aínda moran nos cárceles. A carapuza que é presa ten unha vontade indomável de planexar o asesinato da autoridade represora. Quer violar o Estado e as leis, diz unha vez tras outra, mas o seu lobo non remata aquí. Ela quer advertir algo. Quer advertir que neste estado de cousas, todas somos o lobo. Todas asomamos unhas orellas aterradoras, faltas de compromiso. Somos ferozmente de plástico. A presa está a subverter as convencións e a nos insinuar que non sería que todas fósemos o lobo no sentido de animais libres. Mas non, a presa acha que estamos dispostas a tornar cans. Explico. Amamos os cans, gostamos deles, mas chegaron a ser cans porque aceitaron seren adestrados. Aceitaran viver das obras que lle tiran os seres humanos. É por aceitaren os nosos osos como agasallos que os lobos perderán a liberdade. E o lobo vai perdendo, veles, ese sentido negativo que tiña no Estado e nas leis, o tempo que se explica a escolla para dar título ao libro dunha metáfora moi dura a la violación, coa recusa que usei como unha expresión de poder producir, para expresar un tabú, a idea de que a liberdade apenas xurxe de violar as normas. Mas antes de que me prendesen por atentar contra a legalidade vixente con estas ideas que, como pouco, son pouco correitas políticamente, un tiven que desviar e aí decidín usar como unha femen o erotismo como arma. Aquí entra outra capela, a amante, unha namorada con pasado carregado de acusacións, con dificultades para construir un futuro, con rebeldía e con un ímpeto que asusta a cualquier lobo, mas que ela non pretende ocultar. Se para a terrorista o lobo é odiado na súa forma de Estado ou no noso conformismo, para a segunda o lobo é desexado, ou mellor, amado, con unha entrega desbordada que desafía tamén os seus contemporáneos e a toda a concepción domesticada do amor. Porque a muller libre é supostamente empoderada e vai por diante que eu detesto esta palabra, penso que non hai que empoderarse, hai que fuxir do poder, está rendida á violencia do amor, dun amor que non é morniño insuportable, que conmove por dentro, que está. Ela di: o lobo é un home, foran os ollos, claro, que nos ollos ben se ve que o lobo guarda a teimosía dos seres míticos, a firmeza dos rebeldes que non se deixan domesticar. O lobo nunca se excede en nada. Ás veces leva unha ovella, mas é raro que mate un rebaño enteiro,
senosente os cazadores cos brigando. O lobo non fala, non se fatiga transmitindo a súa paixón pela liberdade. Xa falamos os sete falares as carapuciñas, que non falamos, que latricamos sen ouvirmos a nosa voz interior. O lobo sempre anda concentrado, ensimesmado, como se quisese un esforzo por se resumir, por atender o esencial. Acho que non gosta de luxos. No bosque somos así, xente sobria. O lobo ten unha figura imponente, mas ben caro lle facen pagar esa boa planta, o sixilo dos seus movimentos e, sobre todo, o fulgor do ollar. A beleza. A beleza do lobo méteme o bosque dentro. Fronte á visión contemporánea do amor libre e levadeiro, a da carapuza está perdida a súa paixón, outra vez esa violencia necesaria para nos manter en pé de guerra. Esa muller recoñece na dependencia do amor unha fonte do prazer. Non é algo tenro e doméstico, é un prazer salvaxe que procede do territorio prohibido da paixón, que dice do corpo. Seguindo a estela de Foucault, poderíamos asegurar que o inimigo aspira a que o corpo sexa unha cela onde manternos na mesa estrita das vixilancias. Fixaremos, o poder castiga o exhibicionismo. O poder decide que ensinar e que ocultar. O poder censura tamén a quen se atreve. Goberna que prácticas deben seguirse, mesmo en que época da vida. E un cidadán respeitável, como o señor dos parlamentos, será co colo da camisa botoado, un corpo que se oculta a vista. Quizás o noso sexa o tempo das insurxencias, o tempo de unirmos a insurxencia ortográfica de que falábamos antes con esta outra rebeldía corporal. Na mellor tradición punk, tiramos coa roupa para facer política, pois esa performance radical que se produza, que non, ten a capacidade de lembrarnos que apenas somos monas vestidas, tiremos as carapuzas e ficaremos tan ridículas, tan atrozmente vulnerables como a Chita, tan cómicas como ela. A amante está a aguardar por él. Ela desexa, impudicamente. Nun exercicio reiterado de rebeldía contra o modelo da honestidade feminina, quer ser deixada e penetrada, quer, máis unha vez, desafío. Se a terrorista está a echar de flores os barrotes da súa cela, esta outra muller está a echar espazos de liberdade mesmo na prisión de ostracia. Porque no momento actual, perante tantas mensaxes contradictorias que nos baten, só cabe reclamar o corpo, ese corpo que contén todo o noso ser, para agarrarnos a conciencia do poder que abeira a intimidade e a bella reivindicación feminista de que o privado é tamén público, político. Para llegar ao prazer un fin além do orgasmo, un fin que se proxeta para o performativo, o artístico, o poético e, como non, o político. Hasta carapuza, desasosegadas, desexan. Desexan tanto que temen que non as desexen bastante. Temen que lo faça con pouco interés, que non estexa entre ele. Igual que non consenten as leis dunha democracia eslaviana e laica. O principio foi a carne. Latexaba viva, mas estaba exposta ás olladas e ás mans. Vulnerable. Por iso, chegaron os vestidos e as carapuzas, non para protexer do frío, mas para tapar o que non debía ser visto. E a experiencia carnal foi enchéndose de acontecimentos. O principio foi a carne. Viva, mas vulnerable, xa sabe, a súa capacidade de sentir desafiada. Nun mundo onde reinaban as normas e a cega obediencia, a carne evidenciábase ferozmente auténtica. Os seus fluidos, naturalmente, transbordaban. Trasbordan os fluidos. Provocan. Non uso nomear os fluidos que emanan da carne, ainda que serviran para encher de flores os barrotes da miña cela. Rodearame as sombras, madre, que altas son. Os meus peitos son armas carregadas. As miñas dormidas son granadas. Os lóbulos das orellas esconden bombas de man. A miña pel é un campo semeado de minas, un territorio espermatizado. Esta vivez é política e atenta contra o Estado. Estou noa, mas non vou acatar a convención, nen as fórmulas inventadas por outros. Recuperar o meu corpo, estar en liberdade, após tantas miserias da prisión, será para vingar tantas mulleres que morreran sen terem un orgasmo, a voz que ficou sen gozar, as queimadas nas fogueiras por se dar en o lume da paixón, as que obedeceran e apenas só se reproduciran mecánicamente, aquelas mulleres todas, histéricas, frígidas, controladas, de mans atadas, mulleres violadas maritalmente, mulleres as cuais foi negada a intención subversiva de ficaren fora do tempo e espacio dos íntimos límites humanos. E último,
a violazón. Afundo os meus dedos na pelaxe mesta do lumos. Vemo o serificio animal con fame atrasada. Sinto a súa respiración pausada en cuanto eu arzo e suspiro. Abro as pernas e procuro seu penis que me escorrega na carne facéndome estremecer. Abrazo o lobo nunha aperta. Pode este desexo inmenso? Movo-me sinuosa, remexo-me. Estou tan carnal, tan envolvida de erotismo, que me escapan queixas, laios, risos. As faces coran, a boca entreábrese e toda eu fico pendurada desta éxtase que me inunda. Reprímame. Tento non conocer de insaciable. Teño medo a que o lobo me tome por unha carapuza de conto porno, que escape con o medo de non satisfacerme. Satisfazme o lobo, absolutamente. Mas algún dos meus maridos xa me disera que eu era excesiva, extemporánea, ávida, así que me conteño voluntariamente. Non lle digo cuánto o desexei desde o comezo dos tempos. Oculto esta fragilidade que me vergoña e deixo-me ir a peixar entre as súas patas, a pesar que lle ven acariñada e ven na vida. Cando todo acaba, fico coa sensación de que ele non gozou, de que permanece metido dentro de sí, de que me analiza imperturbable, de que nunca quis nada comigo. O lobo exixado, o lobo formoso, distante, lúcido, o lobo aclamado, feroz, selvaxe, o meu lobo, que acabo de violar. Obrigado. Anunciamos que ao fondo temos varios exemplares deste libro que nos acaba de presentar Teresa e que sei que non terá ningún problema en asinar. Se alguén ten algo que decir, este é o momento. Falas en un momento dado, cambias o termo independentista por terrorista, non sei. Vale, sí, sí. Os independentistas, cando están acusados en prisión, normalmente por agora acusáselles de terrorismo. Evidentemente, a consideración de quen é terrorista, o terrorismo é o capitalismo. Eso xa se sabe. Mas esa é a acusación a que están de que face fronte. Algúnas das persoas que probablemente teñen ideas moi semellantes ás que temos nos. Ainda así, creo que non debes... O sea, ti fai o que eu non o faría. Eu seguiría falando de independentismo, porque é un acto de rebelde contra ese poder que me está descalificando de algo que eu, se non causo, terror, non teño por que ser terrorista, non? Esa é unha opinión, non? Si, si. Non, que é? Habería moitas cousas que dicen deste libro, non? Eu mesmo que me permitín deixar unha opinión de editor, que está por aí, con esa que xa veréis. É unha moi modesta opinión, simplemente escrito así a boa pluma. A mí sorprendeu-me moito moitas cousas deste libro, non? E agradezo moito algunhas das aclaracións que se fixeron, tanto na interpretación dos dous ponentes, os dous me serviron para completar a lectura, non? Penso que é un libro que además hai que ler máis unha vez, o cal non leva moito tempo, son 49 poemas, non? En narrativos. Tamén observaba ahora, mentras que lías, mentras que recitabas magníficamente, por certo, que entendo moi ben ese galego tal como pronuncias. E, por suposto, claro, tamén entendo que non así. Pero quero dicir que non deixa de ser galego. Se alguén ten alguna dúbida, lo acabas de ver, que galego, unha lengua de maíz, perfecto. Outra cosa é
parto en un hombre se ha convertido en un hombre. Todo el mundo sabe que era un parto. Celebro moito que, bueno, que tenías vida ao club. O club estaba moi necesitado de escritores, así, de rebeldes, subversivos, e demais. A lectura que fixen aí é moi elemental, non podía tampouco poñer moito máis unha página, e agora vese moi complementada con iso que acabas de indicar, por exemplo, esas dúas carapuzas que hai por aí. Como leitor, teño que manifestar como leitor e como home, teño que tamén manifestar que agosto moito do libro, non só do erotismo que hai no libro, sino a outra rebeldía, a outra cuestión política, pero dame a impresión de que o lobo, que trataxe de simbolizar aí de varias maneiras, pero o lobo é un símil masculino, que por lo cal se poden sentir identificados todos os homens que lean o libro, por exemplo. É un símbolo masculino, rebelde, salvaxe, tal que... Eu gostei moito desa figura, non? Aí celebro tamén moito o show intertextual que faz con o conto de Capeluxinha Vermella, Capeluxinha Vermella tamén se decía antes, non? Que, por certo, traducimos aí, casi non se pode decir tanto, 40 anos, o galego xa tamén. A intertextualidade tamén con outros contos tamén, de Branca de Neve, ou da Randiña Validosa, tal, dá un show inmenso todo iso que estás facendo. No? Eu particularmente, teño que decir públicamente, que gostei moito do libro, como leitor de poesía. É verdade que me dio a outro leitor, pois, non te gosta, ou non te vai, públicamente manifesto que sí, gosto moito do libro, que celebro moito que escribas poesía tamén, a parte de la gratis. Obrigada. Un fuerte aplauso.